Que tal? Boas tardes. En Pontevedra, na parroquia de Lourizán, a veciñanza está farta e van ver o porqué. Esta é a imaxe que presenta a zona cada vez que chove e non fai falta que chova demasiado. As tubaxes atóranse e a auga da chuvia acaba mesturándose coas augas fecais, creando este lodo tóxico ao carón das súas casas. Levan anos reclamando que lles arraxen o problema, pero polo de agora non o conseguiron. Logo quedan uns lodos tóxicos. Teño un informe médico que di que iso pode ser potencial foco de enfermedades. Outro día aquí as ratas, con perdón, quedaron aquí a descoberto. Non se pode sair de casa cando ti queiras, é un horror, un auténtico horror. É un dos pratos estrela no Nadal en moitas mesas. Falamos do capón en Vilalba, xa están case listos para a celebración da súa feira o vindeiro día 21. Despois de moitos meses de cuidados, conseguen pezas de ata 7 kilos moi aprezadas nestas datas. Comen por fora, o que lles damos, berzas, erva, é o que apañan eles. E despois comen a base, o último mes comen toda a base de maíz e pataca. Ese o capón triunfa en moitos fogares. O rei absoluto dos menús das festas é o marisco. Como previa á celebración do Nadal, hoxe recibe outra homenaxe en Mañón, no Porto do Barqueiro, que gustan a estas horas mariscos variados na festa que organiza a Confraría de Pescadores. Levamos as pozas para que nos dé de todo, as ameixas, os berberechos, a empanada, o boi, todo. Deseando que veña moita xente, aproveitando o tempo que estamos tendo, que danos unha parada para poder servir a festa. A empanada de ostra tedela que probar, non vos vaedes sin probala, que xa o ano pasado vos din. Comezamos este Galicia Noticias nos barrios ourensás da Ponte do 21. Aquí a veciñanza está preocupada por mor dos roubos continuos e pequenos furtos que se están producindo na zona. O obxectivo adoitan ser os comercios e os coches estacionados na rúa. Desde hai algunhas semanas, os coches que dormen aparcados nas rúas dos barrios da Ponte o 21 na cidade de Ourense están sendo o branco dos ataques dos ladróns. Aquí diante da tienda, ahora que comentades, hubo un Toyota que estuvo aquí aparcado desde o jueves e cando viñen o lunes tiña a porta de atrás aberta, habían forzado e dentro estaba todo revolto, documentación, papeleo. Chameu a policía local e xe mira de que hai un coche así tal. Sí, ya sabemos del, ya pasaremos por aí. Espero que os garaxes non vayan, sí, pero sí que teño oído, sí. E que pensa? Que a cantidad de delincuentes que hai por aí tenlle que tocar a todos os barrios. Unha vez lle toca ao centro, outra vez lle toca aí, igual que poñer as multas aos policías. Tanto en locales, pero locales no mesmo local, a mellor, pois hoxe, e logo dentro da semana outra vez, bueno, é increíble, pero non só en Ourense, en todo o alrededor, Para romper as ventas dos vehículos adoitan empregar as tapas dos sumidoiros que despois deixan arrincadas. Esta furgoneta foi unha das últimas que violentaron. Un amigo meu que ten unha furgoneta de traballo rotulada, aí onde está o bar aí da esquina, e aí roubaron ya de noite, romperon o cristal, tiña unhas monediñas ali, típicas monediñas que levamos todos, e si, romperon o cristal e tal. Hai bastante inquedanza entre a veciñanza e moita xente non quere falar á cámara por medo. Pero algo que se repite é que falta vixilancia policial e axentes en Ourense. Estos días anda por aquí a Policía Nacional, un pouco máis a menudo, bueno, a local anda o seu, que é a verdad. Veñen aquí, carga, descarga, multa, máis e tal. Pero bueno, que necesitábamos un poquinho máis de policía de a pé, policía de barrio. Por aquí, ou será que está a comisaría cerca, que andan bastante, non? Por aquí non hai, andan igual, os que rouban andan o mesmo. Non dan abasto de cubrirnos a todos, lógicamente. Tendría que haber ou máis cuerpos de policía, tanto policía, Guardia Civil, policía local. Algo de máis policía, máis vigilancia fai falta, porque isto cada vez vai a máis. E ademais dos coches, tamén entran a roubar nos establecementos comerciais. Un dos últimos foi este taller de chape pintura. Ben, isto pasa na cidade de Ourense, pero tamén as vivendas do rural son o obxectivo dos ladróns. De feito, hai pouco unha operación da Garda Civil, a Operación Loño, conseguía desartellar un grupo criminal especializado en roubos na comarca do Deza. Por iso, ante o aumento deste tipo de delitos, a Garda Civil recomenda non confiarse.
Importante pechar as portas, pero mirando polo cerrollo. Para nós moitas veces é moi importante a información, unha pequenos datos dunha matrícula, un color dun vehículo, un ruído, calquera cousiña é moi importante que nos chamen. Foron as claves para o éxito da Operación Loño, o último golpe do equipo Roca de Pontevedra, unha banda que actuaba nas comarcas do Deza e mesmo do Ulla. 4 detidos e un quinto investigado por case unha ducia de roubos. Viviendas, locales sociales, e incluso algunha nave que levaban produtos agrícolas. Era un grupo moi activo, un respiro. Actúan protegidos polo despoboamento do rural. As vivendas aisladas son unha problemática. As principais vítimas, os maiores, para axudalos a protexerse puxos en marcha o Plan Maior, con visitas, charlas e consellos, que tamén os hai. Temos que desconfiar un pouco da xente que nos ofrece luz, cambios de gas, nunca se paga en metálico, non deixar a vista útiles de labranza. É importante iluminar o exterior das vivendas, é importante ao mellor ter unha alarma, é importante pechar, moi importante pechar, non é como antiguamente. Entran nas casas buscando cousas de valor, pero cando non as atopan, estragan e, sobre todo, deixan a sensación de medo, de indefensión nun espazo que antes se sentía seguro. Lo que siento es una sensación de inseguridad porque, entraron como si no hubiese cerradura. Estamos así diciendo, Dios mío, estamos durmiendo, alguien entra a casa. De inseguridade, a xente a nadie lle gusta que lle entren, que lle anden nas súas cousas, na súa intimidade. Os teus recordos, o que sea unha alianza. O equipo Roca que peitea o rural palmo a palmo insiste na importancia de denunciar, por pequeno que sexa, o valor do roubado. Que presenten denuncia, que é importante que non se toque nada. É importante facer un perímetro porque os autores dos roubos sempre deixan pesadas no chan, huellas, que nós vamos cos reactivos e que podemos sacar indicios ou probas. Porque non hai crimes en rastro, nin tampouco roubos en pegada. E van ver a situación que viven na parroquia pontevedresa de Lourizán cada vez que chove, aínda que non chova demasiado. As tubaxes atóranse e a auga da chuvia acabase mesturando coas augas fecais, provocando unha situación moi insalubre. Din que acudiron a varias administracións sen éxito, por iso se viron obrigados a ir pola vía xudicial. Os veciños de Lourizán do inicio da Rúa do Santo tremen cada vez que caen 4 pingas porque as tubaxes se atoran. Saltan as tapas de sumidoiros e mestúranse pluviais e fecais. Un hábitat ideal para ratos como estes que tamén foron vítimas dos asolagamentos. O problema comezou logo de facer novas canalizacións e estradas que deberon cegar regatos e tubaxes. Inundacións que aquí nunca se produciron, miña familia de toda a vida de aquí, podo decir, miña abuela naceu aquí nesta casa e aquí nunca se produciron inundacións. Foronse facendo canalizacións de maneira incorrecta ata a desembocadura da ría, por tramos, porque teño eu as ortofotos. Entón, as canalizacións fixeron de maneira defectuosa, non teñen pendiente, puxéronse obstáculos ao trazado dos regatos, que non chegan ni a categoría de ríos, e logo foronse facendo actuacións cara arriba, fixéronse novos viais. Non é só auga e lama, ao mesturárense fecais e pluviais, o cheiro é moi desagradable e a situación insalubre. Claro, aquí ao final quedou un remendo sin facer, e penso que tenía que facer unha actuación en ampliar as canalizacións e derivar toda esa auga que se xunta aquí onde teñen que derivala. É un problema tamén sanitario porque mistúranse residuais con pluviais, entonces, quero dicir, logo quedan uns lodos tóxicos. Teño un informe médico que di que iso pode ser potencial foco de enfermedades. Outro día aquí as ratas, con perdón, quedaron aquí a descuberto. Levan máis de 11 anos pelexando coas administracións, sen que ninguén lles faga caso. Por iso víronse na obriga de acudir aos tribunais no contencioso administrativo e non desbotan a vía penal. Non sei, o Concello non quere hacer caso, Aguas de Galicia, entón tendrán que dar unha solución. Incluso se a responsable a constructora desa estrada tamén lle poderían pedir explicacións a toda esa xente que fai estas... Podían, pero nadie hace caso. Os que levan máis de 50 anos vivindo aquí saben que as canalizacións son moi reducidas pro caudal de auga e que se taponaron regatos e conduccións. Antes non, porque iba un río por aí. Entonces todas as aguas iban por ese río. Depois cerraron. E hai uns canales ben grandes que se andase de pé dentro deles.
Os veciños teñen medo que haxa accidentes porque viven moitas persoas maiores. A mediados de decembro teñen unha xuntanza coas administracións, pero non se fían demasiado, polo que tamén continúan coa vía legal. E máis queixas veciñais, neste caso en Carracedo, no concello de Caldas. A veciñanza pide 2 pasos de peóns para poder cruzar a estrada de xeito seguro. Para conseguilo, puxéronse a recoller sinaturas e xa levan ao redor dun milleiro. Os veciños da parroquia de Carracedo en Caldas levan meses recollendo sinaturas para reclamar 2 pasos de peóns, un no lugar de Cruceiro e outro en Casal de Rique. Aquí xuntanse os peregrinos que fan o camiño portugués e os veciños que viven á beira da Nacional 550, que tan só dispoñen nestes 2 kilómetros de percorrido dun paso en Gorgullón. É bastante peligroso, calquera día vamos ter un accidente, aparte que nós temos a entrada por aí para a casa, están os peregrinos todos amontonados, non hai, están esperando a cruzar e non poden, bueno, un día vai haber un accidente. Si, é o único que hai aquí en Carracedo, que despois, por onde pasa o camiño no cruceiro, non hai paso de peatóns, é o que queren exigir logo para que, bueno, tanto para peregrinos como para por veciños. E despois aí en Casal de Rique, outro tamén, porque aquí os coches casi non respetan nin este peón, o paso de peatóns, donde nos hai ainda menos. A Nacional 550 ao seu paso por este punto rexistra un volume de tráfico importante e os veciños aseguran que isto lles provoca falta de seguridade a hora de cruzar dun lado a outro desta estrada, pero non só a eles, senón tamén os peregrinos que percorren o camiño neste punto. Por iso levan meses recollendo sinaturas para pedir uns pasos seguros. A ver se así pois se pode cruzar un pouco máis tranquilos, porque aínda aquí ás veces aínda hai que estar pendiente que os coches, antiguamente había os semáforos, pero non nin puñetero caso tampouco. E ás veces tes que andar con cuidado porque estás parado no paso para cruzar e os coches non paran. Fajan uns pasos de peatóns, como é debido, para os peregrinos e máis para a xente que temos que cruzar todos os días, porque non só son os peregrinos, somos tamén o resto da xente. Xa conseguiron máis dun milleiro de sinaturas que teñen previsto presentar no vindeiro pleno municipal, reclamando a execución deses 2 pasos en Casal de Rique e o Cruceiro e que axuden á seguridade viaria neste tramo. Esta fin de semana longa son moitos os que van aproveitar para desplazarse e o tren está sendo unha opción moi solicitada, o que obrigou a reforzar o servizo. Andrea Otero. Sí, coa ponte da Constitución, Renfe reforzou as conexións ferroviarias entre Galicia e Madrid con 1.200 prazas extra o luns 8 de decembro para facilitar a volta aos fogares. Son 2 trens hablo entre Santiago e Madrid, un en cada sentido e comparadas en Ourense e Zamora. Iso sí, se falamos dos prezos debido á alta demanda, cada billete, cada traxecto pode custarnos máis de 100 euros. Iso sí, Renfe destaca que para esta ponte festiva ofértanse máis de 50.000 prazas entre os Hablo e o Sabe, unha cifra que supera con creces as 23.000 do ano pasado. Entonces vamos de Puente a Vigo a ver las luces y todo eso y vamos a pasar el fin de semana ahí y ya volvemos. Somos de la provincia de Barcelona. Ayer nos quedamos en Madrid con el AVE una noche y ahora estamos en Ourense. Vengo de Alicante y vamos a Vigo a pasar allí los 4 días de puente que tenemos. Sí, notábase que era ponte porque todos los trenes pues estaban casi cheos, sí que había pouca disponibilidade e os precios sí que estaban máis altos do normal. 18 anos, xa que a Ponte Nova celebra a súa Feira de Antigüidades, un evento que cada edición consegue xuntar unha vintena de expositores e centos de persoas interesadas no coleccionismo, nas rarezas e nos obxetos os que o paso do tempo aínda lles deu máis valor. Ademais, este Concello da Mariña Luguesa tamén acolle unha feira de artesanía, na que hai produtos de alimentación e unha xuntanza de vehículos clásicos. A obra de Laxeiro, que ten a peculiaridade de que está feita polos dous lados, é certificada pola Fundación Laxeiro, auténtica, é unha peza pois única, todo o que tema arte. E o prezo? 2.500. Es todo coral antiguo, del Mediterráneo, excepto estas figuras que son asiático, pero aquí puede encontrar desde un rosario de coral antiguo,
collar con coral y perlas, coral ya con unas bolas considerables, pendientes, o sea, un poco de todo. Y no es fácil encontrar coral porque está ya muy, como nos lo hemos cargado. Con este tempo, que é mellor que unha cunca de caldo, é un dos pratos máis icónicos da nosa gastronomía que algúns restaurantes manteñen na carta durante todo o ano. Coámonos nunha cociña para chegarnos a un dos pratos que mellor caen no inverno, o caldo. Neste restaurante de Lugo fanno de navizas. O mellor caldo, para o meu gusto, é a fava, que tens que mirar de comprar unha que tú sepas que o tempo que che vai cocer, porque senón o mellor perdeste. Unto, carne de porco, unha boa naviza pode ser daqui de Lugo, e despois a pataca, non leva outra cousa. E tempo, cocer a fava se che leva unha hora. E ten que ir, unha vez que rompa a ferver, mellor que vaya lenta, que coza lenta, para que coza a carne tamén canda ela. Nada mellor que unha cunca de caldo para entrar en calor, pero neste restaurante figura na carta durante todo o ano. En demanda compite con outro produto típico. Casi tanto como o pulvo, casi. O turista ven e mira a carta e ve caldo galego, algúns chaman a sopa galega, bueno, pois dá igual o que lle chamen, pero sí que o piden, sí. Como din moitas veces a comida mediterránea, nós aquí tamén a temos nun mesmo plato, témolo todo. Temos legumbres, temos pataca, temos verdura, temos carne, levo todo, non lle falta nada. Solo as ganas. Un prato completo que tamén se fai na casa. Nesta froitaría notanno cando chega o inverno. Cando empeza a vir o frío por aquí, o único que queren xa é o caldiño, queren naviza, queren berza, e xa empeza a cachucha, e o butelo, e é o que máis demanda a xente. Un prato con moitas versións e moito sabor. Como sabor, ten tamén o marisco que estará tan presente nas mesas no Nadal, mas hai quen non quere esperar e prefire desfrutar dele en Mañón, na festa que lle dedican no Porto do Barqueiro. Demetrio Morenza, como vai a celebración este ano? Pois a celebración empeza a ir ben, porque están empezando agora mesmo a repartir xa esas bandexas, ao redor de 800 bandexas, esa é a previsión para esta xornada, 35ª edición desta Festa do Marisco que se celebra no Barqueiro, e xa poden ver vostedes agora mesmo o ambiente, xa empezan a moverse esas bandexas nas que se pode degustar un prato de ameixas en salsa verde, así como un prato de berberechos, nécora, boi e tamén empanada de ostras, un acompañados, eso sí, con un viño e moita gana de disfrutar primeiro dun produto fresco daqui da zona, do traballo que se levou ao longo de toda esta madrugada, das persoas que están detrás na cociña para repartir e organizar todo o que está agora mesmo se está a distribuir nesta carpa. Ao redor de 800 bandexas son as que previsións da organización, unha 35ª edición que tivo como pregoeiro hoxe, pregoeiro oficial desta festa, a un barítono veciño daqui da zona, a Borja Quiza. Levamos as pozas para que nos dé de todo, as ameixas, os berberechos, a empanada, o boi, todo. Deseando que veña moita xente, aproveitando o tempo que estamos tendo, que danos unha parada para poder servir a festa. A empanada de ostras tedela que probar, non vos vai sin probala, que xa o ano pasado vos din. E mentres en Vilalba xa están cos preparativos da Feira do Capón, que oficialmente se celebra o 21 deste mes. E o prato estrela en moitas mesas durante o Nadal. Os exemplares poden chegar aos 7 kilos. Apenas levan unha semana na capoeira, onde estarán ata o seu sacrificio pouco antes do 21 de Nadal, que é cando se celebra a Feira do Capón de Vilalba. Logo de estar meses ao aire libre, cambialles agora a alimentación. Comen todo natural, desde que veñen pa aquí para nós, comen por fora, o que lles damos, berza, serva, é o que apañan eles. E despois comen a base, o último mes comen toda a base de maíz e pataca. Nós damos-lles a comida e eles van comendo o que eles lles apetece. Uns comen máis, outros comen menos. Acaban conseguindo exemplares de entre 5 e 7 kilos, son pitos castrados cirúrxicamente e que se crían na casa. A carne é moi sabrosa, moi blandiña, gusta, sabe, é unha carne natural, unha carne artesanal, facemos toda a mão, a preparación é todo. O ballo sí que dan, pero é o que hai. Uns coidados que converten o Capón de Vilalba nun manxar moi apreciado cada Nadal. E no Nadal non faltan as sobremesas. Na hospedería de San Martiño Pinario, en Santiago, xa abriu o mercado de doces de Mosteiro. Podemos elixir entre máis de 200 especialidades elaboradas artesanalmente por monxas de 35 conventos de toda España.
A visita á despensa da hospedería de San Martiño Pinario xa constitúe unha experiencia en si mesma pola súa ubicación e singularidade arquitectónica, pero nestas datas ten un aliciente pros máis larpeiros, o mercado de doces de convento. Unha oportunidade única de poder acceder a dúcias de especialidades de repostería, elaboradas seguindo receitas ancestrais e de xeito artesanal por relixiosas de 35 conventos de toda España. Non é un proceso industrial, é un proceso artesanal e eu creo que ainda por riba feito con moito cariño, ademais. Entonces, bueno, eso notase no sabor, que son produtos que son bastante complicados de atopar en outro sitio. E por iso é difícil elexir entre as 200 referencias de turróns, xemas, polvoróns ou mazapáns, pero hai sabores que xa teñen adeptos, como os panetones das Clarisas de San Xosé de Vilar das Tres, de Ourense, que se agotan cada ano, ou as atrevidas mesturas dos míticos torreznos de Soria con doces típicos de Nadal. Bueno, que é unha mezcla de sabores moi interesante. E despois, bueno, típico tamén os licores, mermeladas, pero bueno, ahora mismo, sobre todo, polvoróns, os mazapáns e os panetones son, digamos, un pouco produto estrela. Hai clientes fiéis e outros que veñen experimentar coa idea tamén de axudar á supervivencia das congregacións religiosas. Vino anunciado, vamos, que agora veño a velo e despois á tarde virei ca miña filla a comprar. En principio, porque suele ser unha boa repostería e a segunda parte por axudar. Parece unha exposición moi completa, con moitas variedades de pastas e moita cousa, a verdade é que está moi ben. Durante todo o ano teñen a venda ademais licores, aceites, marmeladas ou especias elaboradas nos conventos. Nos próximos días habilitarán a venda online de todos os produtos, pero acudir á tenda ten ademais o aliciente de poder visitar o Belén, que estará aberto ao público nuns días. Pois precisamente as irmás Clarisas reparadoras do Mosteiro de Vilar das Tres en Ourense abrironos as portas da súa cociña para contarnos como elaboran o seu famoso panetone artesán. E o seu produto estrela, xa levan semanas traballando para atender os pedidos por Nadal. Fano todo a man, sen aditivos, sen presa e din que con moito amor. Estamos pesando la masa, porque todos llevan el mismo peso. Ás 9 da mañá, as irmáns Clarisas reparadoras do Mosteiro ourensán de Vilar das Tres comezan a súa xornada elaborando os seus prezados panetones artesanais. En Madagascar no hacía esto, pero cuando llegué aquí, las hermanas hacen. Yo aprendí y poco a poco me gusta muchísimo. Gracias a Dios y a ayuda de Sor María José, es jefa de aquí, Obrador, nos enseñó poco a poco a aprender cómo se hace la masa, cómo se pesa, cómo se hace todo. Empezamos un poco por curiosidad, probando a ver lo que salía y al principio pues un desastre y luego pues poco a poco fuimos mejorando. Ata que conseguiron a receita do éxito con produtos de calidade, masa fresca, unha fermentación lenta e moita paciencia. Agora do seu obradoiro saen o día uns 150 panetones. Nos sentimos orgullosas y contentas de que les guste a la gente y que lo pidan, claro, porque también tenemos que ganar un poco, ¿no? Por favor, estoy haciendo, eso también es parte de nuestro trabajo aquí. Hora et labor en la comunidad. Entonces estoy pesando, pero estoy rezando también al mismo tiempo. Hora et labora é o que fan as irmáns María José, María Victorina e María Farida para cubriren a alta demanda que teñen do seu produto estrela. O segredo, din, é o amor co que o fan. Sí, les gustan muchísimo nuestros panetones. Por eso nosotras, con ánimo, con amor y con todo cariño, estamos haciendo esto. Me alegra mi corazón porque hacemos con caridad, como los decían hermana Victorina, que hacemos por cariño e polo amor. Hai 5 anos que comezaron coa elaboración deste doce típico de Nadal e o seu éxito é tal que viaxan desde Ourense por toda Galicia e tamén fora. O ano pasado elaboraron 6.000 unidades. Poden mercalos nalgúnas pequenas tendas de Ourense ou directamente na súa páxina web clarisasreparadoras.com.